Bos días, chámame Diego, son o utillero do Deportivo da Coruña. Empecei desde abaixo de todo, empezando limpando no estadio de Riazor. Despois surxiume a oportunidade de estar na lavandería. Desde fai 2 anos e medio estou co primeiro equipo. Vamos a empezar a llevar material. Canto tardáis, Diego, máis ou menos? Sobre 1 hora, máis ou menos. Entre que descargas, subes as cousas e colocas, 1 horiña. Benvidos ao noso vestuario. El señor Arnau Domínguez, mi nuevo compañero. Nuevo compañero, el mejor. ¿Qué tal va? ¿Qué andas facendo ahora, Diego? Colocando a xente no vestuario, máis ou menos, procuro a xente que está de canteira, que estuvo na canteira, procuro poñer a todos xunta, aos capitáns que estén todos xuntos, para que siga habendo unha uniformidade no grupo, para que todo saia ben. Pois calcula, 2 xogos por xogador, roupa de calentamiento, nun partido máis ou menos podemos andar entre 450 e 500 pezas de roupa que movemos en todos os partidos. Como sabedes, Diego, de quen é cada par de botas? Memorizándoas. Parece un traballo moi complicado, pero co tempo, según as vas vendo os xogadores que che van traendo as botas e che van dicindo, pois ao final acabas sabendo de quen é cada par de botas. Sempre ponéis todo na mesma posición? Depende do vestuario visitante. Hai algún que é moi fácil traballar e podes colocar as cousas como a mí me gusta, e noutros é un pouco máis complicado telo que ir facendo sobre a marcha. En este fácil, non? Neste é un dos vestuarios máis fáciles de traballar. Para hinchar, non? Para inflar a nosa piscina para facer frío. Canto tarda máis ou menos? 3 minutos, 4, depende. E como hacéis para non olvidar toda esta lista antes dun partido? Tens unha lista ou como la haces? Os partidos sempre, unha vez que volven a empezar os adestramentos despois do día de descanso, sempre empezo a preparar xa o partido seguinte. Unha vez que teño o color do que vou xogar, sempre preparo os xogadores e vou preparando todo o material para que non se nos olvide, non esqueza nunca nada. Importantísimo. Moi importante. Das cousas casi máis importantes antes do partido para que os xogadores estén a gustos, que contentos, para que todo saia ben. Esta é unha máquina de vapor que é a que usan os xogadores para ablandar un pouco as botas para que ao momento de poñer as botas para o partido sexan máis fáciles, sexan máis cómodas para xogar. E con isto queda lista a montaxe do noso vestuario.